Ben, bueno, que tal? Gostouvos? Deixa así un pouco... Bueno, moitas grazas de novo ás que acudistes hoxe a ver o documental e máis tamén pois agora a participar, non? Agora sí, agora sí, agora sí. Dicía que graciñas as que viñástedes hoxe aquí con esta tarde así calurosa para encerrarvos nun cuarto e ver un documentario. E agora participar desta mesa na que, bueno, pois me acompañan xente da adega pois de toda a vida, mas tamén persoas pois que aínda estamos no día a día da organización, o traballo do día a día. E entón a idea desta mesa é un poquinho con eles facer ese repaso pola historia do movemento ecoloxista, tamén de adega, que, bueno, xa pouco se pode engadir despois de ver o documentario, pero sempre mellor que nos lo conten de viva voz, pois, e en vivo e en directo, demais, pois, as persoas que viviron esa historia, non? Eu son Belén Rodríguez, son a secretaria executiva de ADEGA, e voume encargar de moderar esta mesa, na que me acompañan a miña dereita de todo está Adela Figueroa Panís, ela é catedrática de Bioloxía e Xeoloxía no Instituto Lucas Auguste de Lugo, licenciada en Bioloxía e escritora, e agora a súa profesión, de escribir e contar. Foi cofundadora de ADEGA, é dicir, que estivo en ADEGA desde os seus inicios, e foi presidenta de ADEGA entre 2005 e 2009, nun momento quizás dos máis delicados da nosa organización. Tamén ocupou cargos na vogalía de mobilidade e transporte sostible e agora está na directiva da ADEGA tamén con outra vogalía, ca de ecofeminismo. Ela é activista non só de ecoloxía, sabedes que tamén é activista da lingua, é feminista, di ela por xustiza e por necesidade. E é unha apaixoada en todo o canto fai, en todo onde está, mesmo na maneira de falar, dá gusto escoitar falar a curra, a Adela Figueroa, e que nos achegara nesta mesa precisamente esa mirada máis feminista, máis ecofeminista do ecoloxismo. Ao seu carón está Ramón Varela Díaz, ele é catedrático en Bioloxía e Xeoloxía tamén, e tamén é doutor en Bioloxía. De Ramón sabemos que fixo unha tese sobre a contaminación atmosférica de Galiza, que non foi admitida daquela pola Universidade de Santiago de Compostela, tivo que ir defendela, creo que foi a Universidade Autónoma de Madrid, que senón aquí non a puido defender, naquele momento. Foi presidente da ADEGA tamén entre o ano 1981 e 1996, foi tamén quen defendeu no Parlamento Galego a primeira ILP forestal no ano 1989 e actualmente sigue colaborando con a ADEGA, desde sempre colaborou con a ADEGA, pero ademais é vogal, representa a ADEGA no Consello Consultivo da Calidade do Aire. Como sabedes, tamén é prolífico autor de varios libros e artigos. O último libro que editou a ADEGA da súa autoría é un informe sobre altri e celulosa do século XX para o século XXI. E, bueno, de Ramón dicir que é especialista en atopar informacións nos proxectos industriais que non ve ninguén, pero que son moi relevantes para o interese colectivo, non? Eses datos que intentan ocultar, agochar os promotores dos proxectos, el sempre os atopa. Non sei como fai, pero supoño que ven pola experiencia, non? Bueno, el falarános precisamente desa pegada dun modelo de industrialización baseado na destrucción do medio ambiente. Falaba antes Manolo que a ADEGA pulaba por un desenvolvemento sin destrucción. Lamentablemente, o desenvolvemento que houve nos últimos 50 anos foi un desenvolvemento con destrucción, e disto nos falará Ramón. E logo á miña esquerda temos a Pilar Bermejo, ela é catedrática de Química Analítica na Facultade de Químicas da USC, unha das primeiras mulleres, ademais, que é algo a destacar, en ingresar na Academia Galega das Ciencias,
colaboradora da ADEGA, autora de máis dun dos artigos que aparecen no libro conmemorativo dos 50 anos, que, por certo, se non o tedes, están aí na porta a vosa disposición. Cando marchedes podedes recoller un exemplar para levar con vos. Pilar falará da historia das celulosas, unha das grandes loitas ecoloxistas do noso territorio, pero desde os anos 50 prácticamente, ata o día de hoxe. Pero tamén, por suposto, fará unha lembranza de seu pai, do profesor Francisco Bermejo, que nos inicios da ADEGA foi o primeiro vicepresidente que tivo a nosa organización. E quizás naquel momento, cando aínda non era moi habitual que a universidade se baixara, digamos, a mesturar con problemáticas sociais, pois o profesor Francisco Bermejo foi un dos que puxo todo o seu saber, o seu coñecemento a disposición do pobo, non? E iso sempre moito de agradecer. E por último, Fins Eirexa Santa María, compañeiro de traballo, compañeiro de loita. El foi secretario executivo da ADEGA perto de 15 anos, desde o ano 2005 ata o 2019. Hoxe é o secretario técnico da organización e, polo tanto, tamén é un dos, hoxe en día, dos referentes do ecoloxismo galego, dos referentes da ADEGA, e é anda máis a nosa enciclopedia. Cando non sabemos algo, pois acudimos a Fins, que sempre o sabe todo. Ben, pois con esta presentación, se vos parece, comezamos as palestras. Comezaríamos por Adela Figueroa. Xa sabedes que tedes 5 minutiños cada un. Traio escrito para non me enrollar, porque eu teño moita tendencia a enrollarme. É un problema dos que temos moitos anos, que vamos vendo cousas. Por iso traio así un PowerPoint. Ben, alégrome moitísimo de estar aquí, moito obrigada por nos cedermos este lugar, porque isto é cultura tamén, verdade? É justamente a cultura do país. O ecoloxismo é a cultura. Encantada de ter aquí a Francisco, foi meu profesor de edafoloxía e me entusiasmou pola edafoloxía. Entón, obrigada a todos vos, obrigadísima a Belén, porque fai un traballo que non o podedes imaginar, moitísimo. Quero indicar unha cousa, porque aquí parece que a ADEGA é especialista en establecer redes. E a min iso me gusta deixalo, que quede ver, porque a ecoloxía non se entende se non é en redes. Pois a ADEGA é especialista en establecer redes e traballar con outras asociacións e con outras persoas, sempre aproveitando o que poden dar. Entón, iso é importante que o saibamos. A identidade con a terra é característica cultural galega, desde os seus máis remotos orixes. Bueno, a tradición da identidade da terra e a feminidade está inscrita na nosa mitoloxía. Nós temos xacias, temos fadas, temos de todo por aquí, polo mundo, por noso mundo, entre as pedras, entre as augas, entre o vento. Na primeira ecoloxista que nós tuvemos, non hai ningún país que teña unha ecoloxista como Rosalía Castro, como precursora, non hai ningún. Cando ela berra, cando cortan o bosque de Conxo, e o berro que ela recolle é tamén feminista, porque é importantísimo o que ela di. Jamás o olvidaré, pero alguno exclamará indignado ao oír mis lamentos, porque gime así, importuna esa mujer. Bueno, queda dito. As lutas da defensa da terra tuveron a muller como un elemento principal. Bispo dixo moi ben cando o expresou no documental. Eu estudiaba farmacia cando eran as loitas de Castrelo de Miño e preguntábache a ti moitas veces cousas, igual ti non te lembras, pero preguntábache polas consecuencias do gran lago que iba a quedar ali en Castrelo de Miño e a humedade que iba a xerar. Conmigo estudaba un rapaz de Castrelo de Miño e contábame como se enfrentaban as espingardas das guardias civiles, as mulleres de frente e os homes detrás, e explicaban a técnica. Os homes abrazábanse uns aos outros e abrazaban as mulleres por detrás e coa forza dos homes empuxaban as mulleres, porque as mulleres non tiñan bastante forza, pero as empuxaban contra os guardias civiles que levaban
fusiles, E iso foi aquí desde sempre neste país. Entón, eu por iso agradezo moito a Manolo que me suxeriu que collese a vocalía de ecofeminismo, porque creo que aí me encontro moi a gusto. Entón, é unha cousa que me parece moi interesante, é o paradigma dominante filosófico que vai enchendo as sociedades, o que vai dando explicación nas diversas sociedades. Vou correndo, non te preocupes, Belenciña, que o teño ben medido. Estamos nunha etapa que se chama antropoceno. Antropoceno, por que antropoceno? Porque constatamos que o home ten suficiente forza ou suficiente acción sobre a natureza como para modificar certos parámetros que parecían non modificables. Poden modificar a máquina do clima, que é tremendo. Eu estive estes días nunha xornada en Coruña que organizou Carlos Vales, tamén un elemento importante na formación de ADEGA, sobre Humboldt. E como Humboldt xa hai 200 anos xa detectaba que o ser humano era capaz de modificar a composición da atmósfera coa industrialización sin precaucións, a industrialización brava. É dicir, os grandes cientistas xa o teñen demostrado. E entón, iso é o que encontrei en algunhas escritoras feministas, ecofeministas, que poderíamos chamar as débedas. As débedas que o impacto humano lle creou na Terra, que son as débedas do antropoceno, que son a débeda reproductiva, a débeda ecolóxica e a débeda social. Por que reproductiva? Porque non se pode extraer sempre, hai que deixar que se reproduzan os elementos, hai que deixar que se reproduzan os materiais, e hai moitos materiais que non se poden reproducir. Unha vez que vamos a unha mina, o que sacamos eu teño algunhas poesías sobre o tema, a pozoña que a terra tiña guardada no seu interior, nas súas entrañas. Estamos sacando a pozoña para fora, estamos poñendo, eu lembro-me ainda de estudante como un profesor, Guitián, nos levara a ver na mina de Touro a acidez que existía ali nas augas, nas pucharcas que se formaban nos restos daquela mina, e era un pH de 3,5, levamos ali, medímolo. Entón, esa pozoña que a terra guarda non se pode sacar para fora así sin ningunha consecuencia, ten moitas consecuencias. Entón, aí é onde me parece que o papel da muller é moi importante, non porque eu pense que a muller é delicada e que a muller ten valores, non, somos seres humanos todos, homes e mulleres, mas o home ten moita máis tendencia a facer unha valoración binaria, A, B, pero eu creo que iso é biolóxico, ademais, non creo que sexa unha cuestión que é influído culturalmente tamén, mas que tamén ten unha orixe biolóxica. En cambio, as mulleres temos unha maneira de ver o mundo, porque temos que cuidar das crías, e vamos parir crías, e témolas que cuidar, entón temos unha visión que é máis en abano, moito máis plural, percibimos moitos máis detalles. Por iso somos complementarios, por iso necesitamos estarmos os dous xuntos traballando conxuntamente. Eu teño trouxenvos esta moura, que é a moura da pena furada. Ten esa vulva triangular onde nace todo. Nós somos herdeiros dunha cultura ancestral, dunha cultura que afinca as súas raíces máis de 3.000 anos, máis de 5.000 anos, xa acaba. E como somos herdeiros desa cultura ancestral, por iso vos puxen aquí isto tan bonito. Isto está na Ira da Xoana, é unha velaneira da Ira da Xoana, e está en flor masculina. Mirade como esas guirnaldiñas de ouro que pingan dela, e as todas tres amigas dancemos, todas tres amigas sob estas avelaneiras floridas. É dicir, nós non nacemos hoxe nin onte. A cultura galega é milenaria e ten unhas raíces profundas, e temos que aproveitar todo ese capital que temos. E aí é unha cosa, porque no vídeo que vimos nos esqueceu unha batalla que gañamos moi ben, que foi a batalla da Covairós. E foi unha batalla internacional tamén, que viñeron de Brasil, e gañámola. Conseguimos que a Covairós fose declarada ben de interés cultural e aprobar o plan de xestión. E agora a Covairós ven xente de todo o mundo estudar o que ali acontece.
E gracias a unha amiga miña que agora que me avisou que había aquí a reunión e viñemos aquí a falar. Ben, bueno, puxeno aí para que non nos esquetamos. E poño aí imaxes de mulleres para reivindicar precisamente ese papel plural, tamizado, de moitas cores, e tamén optimista, porque as mulleres temos que ser optimistas, parimos crías, e se non somos optimistas, nós esperamos que esas crías cheguen á idade adulta e que se reproduzan tamén. Entón, temos que ser optimistas, porque senón non nas pariríamos. Entón, eu por iso traigo aquí a adega e traigo unha rama que me interesa moitísimo, o indigenismo, esa confluencia da persoa coa terra, como nos mostran as nosas compañeiras indígenas. Aí traio a Sonia Guaxaxara, que para min eu admiro moito, e o que dice. Ben, vou enseguida pasando e simplemente quero deixar a mensaxe de que homes e mulleres temos que lle devolver á terra as débedas que lle temos arrendado. Témolas que restituir. E nese intuito teremos que traballar con optimismo pero con realismo, porque as cosas non están nada ben, mas temos oportunidade. E a oportunidade está precisamente na ecoloxía. Moito obrigada. Ben, boas tardes. Non vou agradecer nada porque senón se me van os 5 minutos, entonces vou a decir solo que cando se analiza os anos 70 parece que está moi lonxe, pero cando analizamos as industrias que había no ano 70 ou que había ao redor dos anos 70, nos encontramos que as temos presentes hoxe. É dicir, cando falamos de aluminio, cando falamos da celulosa de Pontevedra, cando falamos da refinería de petróleo, cando falamos de Citroën, é dicir, dos grandes complexos que hoxe están creando un problema en Galicia, porque teñen un problema importante na atmósfera, por exemplo, pois son os mesmos que antes, é dicir, que temos uns problemas aínda sin resolver e, ao mesmo tempo, se van a crear outros novos con novas industrias que van a aparecer ou que van vir da mao moitas veces das axudas europeas e do propio goberno. Para dar un exemplo, nada máis decir na atmósfera. Que está pasando hoxe na atmósfera produto desas grandes industrias que acabo de citar, ou de algunhas delas, por exemplo? Bueno, pois resulta que o último rexistro europeo de emisións contaminantes do ano 24, con datos do ano 24, pero publicados a finales do 25, dice o seguinte: en Galicia temos 33 sustancias á atmósfera que se emiten por parte das grandes industrias, que son as que están registradas nese rexistro europeo. Pois ben, 33 sustancias contaminantes. Que papel ocupa Galicia en todo o Estado? Bueno, pois o curioso é e sorprendente ao mesmo tempo é o seguinte: en primeiro posto de todo o Estado está Galicia coa emisión de dióxinas e furanos, hidrofluorocarburos, óxido nitroso, naftaleno, antimonio e os seus componentes, en primeiro lugar. En segundo lugar, dentro do Estado, estamos por a emisión de hidrocarburos aromáticos policíclicos, por compostos orgánicos volátiles non metano, e en terceiro posto estamos por benceno, partículas grandes PM10, e níquel e outros compostos. É dicir, Galicia non ten a industria que ten o País Vasco, non ten a industria que ten Cataluña, non ten a industria que pode haber noutras partes do Estado. Ahora, eso sí, cando se mira o que están votando esas industrias, non todas votan por igual. É dicir, a nós nos tocou un tipo de industrialización designado desde o goberno de Franco, claro, ao principio, pois un tipo de industrialización non só electrointensivo, é dicir, de gran consumidor de electricidade, sino tamén de gran consumidor de materias primas e altamente contaminante. Altamente contaminante nun principio, pero que logo seguiu, porque aínda que a legislación española do ano 70 era moi laxa, moi permisiva, que houve que modificala cando se entrou no mercado común europeo e se seguiu modificando máis tarde cando no mercado común europeo fixeron cambios, pois resulta que aínda así seguimos tendo unha industria altamente contaminante. Non me refiero a 50 industrias, non, me refiero a 10 industrias, a 15 industrias, pero que, claro, esas son as que contaminan o 80%
do que contamina o resto. É dicir, podemos ter moitas industrias, pero só son importantes esas 15 que digo, ou podíamos alargar un pouco hasta 25 industrias. Ahora, esas pois son problemáticas. Bueno, pois, ao mesmo tempo, despois de resaltar que existe gran contaminación que non corresponde nin ca población, o 5%, nin co territorio, ca extensión gráfica, co nivel de vida, co Produto Interior Bruto, non. É dicir, emitimos neses produtos que acabo de dicir moito máis do 5%. En algún caso chegamos hasta o 85% en algún contaminante e, además, dos que son cancerígenos e problemáticos. Dito isto, teño que dicir que tamén estamos ao servicio, esas industrias non se puxeron en Galicia para Galicia, sino se puxeron en Galicia utilizando o territorio, pero para a economía española. E entonces nos encontramos que, se vemos unha industria como a refinería, pois resulta que entran do orden de 6 millóns de toneladas de cada ano de petróleo. Se refina, salen 5 millóns de toneladas e resulta que en Galicia tan só se consumen 2 millóns. É dicir, se exporta, como vamos a exportar a electricidade tamén, ou que vamos a exportar outros produtos, pero se exporta unha cantidade moi importante. O mesmo sucede co gas natural e demais. Outro tema que acabo xa de comentar é o das centrales hidroeléctricas. Galicia é exportadora, dicíamos aí que se exportaba o 43% nos anos 70, hoxe máis ou menos entre o 35 e o 50, dependendo dos anos. Seguimos exportando electricidade, o sea, que o que sucedía nos anos 70 sucede no ano 2025. E que pasa ca hidroeléctrica? Non sei se nos queda moito tempo para... Bueno, podo dicilo, non? Entonces, temos 39 grandes centrales hidroeléctricas, temos 112 mini hidráulicas, temos bombeo con 4 instalacións, pero non lle chega a economía española. Queren que teñamos 6.000 megavatios de bombeo. O bombeo consiste en nos embalses que están en cadea, que se poda realizar pois un aproveitamento que, nese caso, pois, parece que ten sentido. Pero que non é só eso, é que se quere facer unha balsa encima dun embalse, a 5 kilómetros, a 10 kilómetros, pois facer un gran embalse que poda ter 20 campos de fútbol de extensión, enchelo de auga e baixar esa auga cando se interesa a economía. É dicir, que nos encontramos que volvemos a ser outra vez terreno abonado para que se instalen novas, digamos, instalacións eléctricas da MAU de multinacionales. Como me queda un minuto, tan só farei referencia a outro tema que ven dos anos 70 que está sin solucionar, que é o tema da política forestal. A política forestal, evidentemente, aquí se planificou en función de intereses da gran empresa, primeiro Ence, e logo, pois, algunhas empresas saliron moi beneficiadas. O caso de Finsa, con 4 industrias, Intasa e outras industrias. Pois ben, estas ainda está por chamarlle a atención polo tema da contaminación, porque son industrias moi contaminantes. Vivimos en Santiago, temos unha industria como Finsa e resulta que Finsa emite benceno, emite naftaleno e emite, a parte de dióxido de carbono e outros moitos produtos que resulta que son canceríxenos. E quen lle pon freno a eso? Porque eu non vexo que a nivel sanitario, porque os problemas incluso de mortandade prematura, os problemas de ictus relacionados cas partículas, ou os problemas cardíacos relacionados con partículas finas, como partículas 2,5 e outras, esas parece ser que é normal que se podan emitir así como así. Pois non, a verdad é que a Organización Mundial da Saúde pois resulta que rebaixou os límites de emisión fai uns anos. A legislación non chega a tanto, é dicir, que é máis permisiva, pero ainda aquí somos máis permisivos que a legislación, porque emitimos moitos días do ano e a determinadas horas. Pois eu teño os datos de unha estación que hai en Santiago, que é campo de fútbol, que pouca xente conocerá, que está ao lado de Finsa, e resulta que en xaneiro houve 5 días en donde aparecen máximos, cando a Organización Mundial da Saúde dice que se deben emitir 5 microgramos por metro cúbico, se están emitindo 17, 21 e demais. Ou ben, en febreiro, pois debe haber como 10 días en donde algúns diles 32 alcanza
microgramos. Claro, cando respiramos, evidentemente non notamos a diferencia entre respirar sin partículas finas ou con partículas finas, pero a nosa saúde ao largo dos anos vai producindose unha contaminación crónica e un problema crónico tamén na nosa saúde e acabamos tendo problemas que despois non sabemos decir de onde procede a problemática que temos, non? É dicir, que temos problemas sin resolver e é produto en parte desas industrias ligadas ao territorio que non é o que necesitaría o país. Por poñer un exemplo, xa se dixo aí, e xa termino, unha industria como celulosa que leva 60 anos, 60 e tantos anos en Galicia, ainda non foi capaz de construir a transformación da celulosa en papel, por exemplo, cando realmente o que dá posto de traballo é a transformación. Por cada posto na celulosa que se dá, 5 se podían estar producindo na transformación do papel e, sin embargo, además sería moito menos contaminante, contaminaría con menos e o recurso con moito menos que unha celulosa e, por suposto, as materias primas, a auga, a electricidade e demais serían moito menores. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, voy a comenzar en primeiro lugar facendo unha pequena semblanza do profesor Francisco Bermejo. Foi catedrático de Química Analítica desde os primeiros anos 50 e xa na década dos 60, despois dun congreso que foi a Estados Unidos sobre microanálisis e contaminación ambiental, a voltar de Estados Unidos iniciou no departamento do que foi director durante casi 30 anos unha liña de investigación dedicada aos estudios de contaminación ambiental. Na década dos 70 foi moi productiva en investigación, publicaronse un montón de tesis, vou a citar algúns títulos: Metais en viños de Galicia, pesticidas en leites e produtos lácteos, presencia de mercurio en moluscos das rías galegas, principalmente, evidentemente, da ría de Pontevedra, ou compostos halogenados en augas. Pronto viu que a investigación tiña que ir máis alá e tiña que ser tamén transmitida á sociedade, cousa que moitas veces queda na propia casa. Entón tamén dedicou un montón de tempo da súa vida á divulgación, non só en congresos científicos, que tamén na década, ao principio, mirar as datas, no 78 foi o primeiro simposio celebrado en Madrid no Consejo Superior de Investigacións Científicas sobre a industria e o medio ambiente. E no ano 1981 celebrouse na USC, aquí en Santiago, o tercer Congreso Iberoamericano de Medio Ambiente. Ademais diso, normalmente traballaba colaborando coa prensa, en os medios que foran necesarios en cada momento. Pero deron un paso máis adelante. No ano 1970, 15 profesores da Universidade de Santiago, das facultades de Química, de Bioloxía, de Medicina, de Xeografía e Historia e tamén de Dereito, fixeron unha proposta para crear na Universidade de Santiago un Instituto de Medio Ambiente. A proposta foi aprobada pola Universidade de Santiago, pero nunca foi aprobada polo Goberno de Galicia. Pero el seguiu traballando. De feito, tiña un curso de doutoramento que se chamaba Química do Medio Ambiente, que impartiu desde as décadas dos 80 hasta o seu falecemento no ano 1992. Na actualidade temos que decir que sí que temos formación para o estudiantado en relación ao medio ambiente, tanto a nivel grado, con grado químico na asignatura optativa de análisis e control ambiental e industrial, e despois distintos mestrados, algúns interuniversitarios, máster en investigación química e química industrial con unha especialidade de química de medio natural, que compartimos as tres universidades de Coruña, Vigo e Santiago, o mestrados de Enxeñería Ambiental na USC, de Ciencias, Tecnoloxías e Xestión Ambiental na UDC, Ciencia e Tecnoloxía Agroalimentaria Ambiental na Universidade de Vigo, e temos, afortunadamente, un Instituto Universitario de Medio Ambiente na Universidade da Coruña. Por tanto, eu quero decir que, aínda que, o vídeo, a verdad, que traíxome moitos recordos, porque cando meu pau participaba en moitas das batallas que aí se veían, moitas veces lle pasaba factura, non?
viñeron a miña mente moitos recuerdos, pero é curioso, pero o día 3 é o cabodano do seu falecemento, o sea, fai 43 anos, e estou segura que se el os estivera aquí, diría, non algúns aspectos negativos depresores que vi ao final do vídeo, non facemos o suficiente. Creo que estaría tremendamente orgulloso de estes 50 anos. E que diría sin ninguna dúbida, a por outros 50. Eso estou segura, E agora, sin máis preámbulos, vou a falar de Celulosas de Galicia, porque o presidente díxome que podería falar deso, tamén escribí no libro, e así unha ollada moi rápida. Todo empezou despois da Guerra Civil, cando era preciso a reindustrialización en España, debido ao aislamiento a que estábamos sometidos. E todo empezou no País Vasco, en donde empezaron na provincia entón chamada Guipúzcoa, empezou a construción de unha celulosa, pasou de ter ríos perfectamente limpios a ríos altamente contaminantes que vertían directamente as augas de refugallo, as mesmas lejías negras ao cauce, e empezou, evidentemente, unha contestación social importante. E no ano 1955, hubo despois un primer congreso onde se concluiu que se consideraba fundamental para un futuro próximo levar a cabo un estudio e formular un plan para mellorar o aproveitamento dos ríos e limpiar as súas aguas. Hai que decir que naquela época tampouco había muchos coñecementos químicos para saber con que produtos estaban producindo as contaminaciones. Entón, no 58 promúlgase un decreto no Ministerio de Obras Públicas sobre o regulamento de policía de augas e as súas canles. Que casualidade. Nese mesmo ano, autorizouse a instalación da fábrica de pasta Kraft en Pontevedra, sen ter en conta, por suposto, as alegacións que se fixeron en contra dela, que empezaron aquí os problemas das celulosas de Galicia. As protestas no País Vasco continuáronse con novas regulaciones no ano 59, 61, 62, 64, hasta que no ano 71, a Presidencia de Goberno e o decreto do MOPU presentan a reforma do Regulamento de Policía de Aguas e as súas canles. No 73, oblígase as papeleras de Guipúzcoa o limpiar o pechar. É só de unha nova casualidade. Autorízase ao mesmo tempo a instalación en Dodro dunha celulosa para verter as augas residuais na Ría de Arousa. Afortunadamente, a presión social, a asistencia da adega, logrou parar esta celulosa. A década dos 70 foi moi complicada en ese sentido, sin ninguna dúbida. E deixarme ler un dos artigos, un pequeno parágrafo do profesor Bermejo que decía: nesta década dos 70, cando os capitais vasco e catalán de maneira prácticamente exclusiva deciden cubrir Galicia de fábricas de celulosa e subsiguientemente de eucaliptos, Brión, Dodro, Negreira, Ponteceso, Pantín, Valdoviño en Coruña, Feanse, Barco de Valdeorras en Ourense, Foz en Lugo, e Pontecesures e Pontearea en Pontevedra, todos eran lugares óptimos para repetir corresida aumentada a triste experiencia de Pontevedra, e dice corresida aumentada porque a maioría dos proxectos situábanse entre vales e con vertedura a pequenos ríos, instalando fábricas para producir casi sempre unhas 100.000 toneladas ano, utilizando o mesmo proceso de sulfato Kraft. Na década dos 80 nace a directiva o estudio de impacto ambiental previo para calquera instalación ambiental, pero na década dos 90 producese un novo intento de instalación de celulosa, unha en Narón e outra en Pontes de García Rodríguez, que producirían o primeiro ano 365.000 toneladas e despois 430.000, as que sumadas as producidas en Pontevedra serían 600.000. Ben, isto non se entendía xa nesta época, bueno, porque a fábrica de Pontevedra xa tiña que facer paradas porque non por exceso de produción, pola baixada do precio do papel e tamén polo esforzo da oferta. Evidentemente, gracias ao esforzo da adega, de novo, estas fábricas non chegaron a construirse. Isto parece un mal sono, verdad? Porque despois hubo un período un pouco transitorio razonable e no 2004 ven Altri, que curiosamente, se os fixades nos números, Altri quería fabricar 400.000 toneladas de celulosa soluble ano frente a 200.000 toneladas de fibra liocel. De momento, Altri está parado, e digo de momento porque isto, como digo, parece un mal sueno e probablemente seguirán dando voltas para intentar poñerla en marcha.
Simplemente decir que, evidentemente, na actualidade temos que pensar que cambiar o modelo de productividade en Galicia, temos que ter en conta o cambio climático, os obxectivos de desenvolvemento sostible e, evidentemente, non é o eucalipto o que debemos plantar nos nosos montes. E, curiosamente, hai algúns países, por exemplo, Reino Unido, a partir do ano 2030 non se pode construir con cemento, porque o cemento ten unha pegada ecolóxica tremenda e vai ser obrigado a construir en madeira. Por que non podemos traballar con madeiras nobles? Temos algúns centros de investigación, como é a Plataforma Tecnolóxica da Madeira do campus de Lugo da Universidade de Santiago, onde están investigando construcciones grandes en madeira. Por lo tanto, é unha posibilidade pola que hai que traballar seriamente. Temos o Ministerio de Transición Ecolóxica, temos a Consellería de Medio Ambiente, temos moitísimas regulacións, pero a sociedade civil e a organización ecologista ADEGA seguirá sendo sempre imprescindible. Esa é a miña opinión. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Eu son Finseiresa, secretario técnico de ADEGA. Sí que teño tempo, porque son 5 segundos, para agradecer á propia ADEGA e ao Consello da Cultura Galega a organización deste acto conmemorativo dos 50 anos. E o que quero, vou ser moi breve, porque o que quero é ter certa resposta pola vosa parte. Despois de 20 anos metido na sala de máquinas da ADEGA, un acaba perdendo a perspectiva do que hai fora, e a mellor as ideas e as apreciacións que un ten a respeito de cuestións e de problemáticas ambientais non son as correctas. Entón, quería expoñervos 3 cuestións. Unha primeira é un feito que para min é absolutamente fascinante, e é que, ao longo, contemplando esta trayectoria de 50 anos, e é que os principais movimentos sociais, ou polo menos os que xuntaron a maior cantidade de xente en este país para protestar por unha determinada problemática, para poñerse diante cos seus propios corpos das forzas de seguridade, mesmo xa no tardofranquismo, tiveron detrás unha componente ambiental moi nidia, moi nidia. E esta cuestión serviu tamén, as problemáticas ambientais, para facer que cristalizaran, como se fora unha especie de catalizadores, movimentos non únicamente ecologistas, sino tamén sociais, políticos, culturais. Ao mellor é polo que dicía Curra, de que temos un potente inconsciente colectivo, non? Que nos enfoca cara ao medio ambiente e nos fai especialmente sensibles a esas problemáticas. Non teño que falar das nucleares de Xove, das celulosas, da problemática das encrobas, dos encoros, do Prestige, Altri máis recentemente. Todas estas cuestións foron quen de facer agromar un sentimento no pobo galego de rebeldía, de protesta, e gran parte dese movimento, dese fermento, é grazas precisamente á actuación e á actividade de ADEGA. Entón, sigo estando fascinado por iso. Hai moi poucos países do mundo que poden dicer que os seus movimentos sociais máis reivindicativos, máis potentes, con maior eco social, tiveron detrás unha moi nidia reclamación ou componente ou problemática ambiental. Tamén quero partillar con vos unha observación. Na miña, relativamente longa perspectiva en ADEGA, levo 20 anos como secretario, primeiro como secretario executivo, agora como secretario técnico, desenvolvendo labores fundamentalmente de carácter técnico e consultivo, é que nos meus inicios, incluso nos anos 80, unha das principais reivindicacións do movimento ecologista era que o medio ambiente estivera presente nas normas, nas leis. Queríamos que se protexeran os ríos, as especies, os hábitats, a atmosfera. E eu creo que iso conseguímolo. Daquela, xa vos lo digo, as principais reivindicacións iban dirixidas a que houbera normas que, ademais de contemplar o medio ambiente como algo transversal, foran realmente ao obxecto, ao propio medio, ben sexa natural, ben sexa un río, ben sexan as especies, ben sexa un hábitat, as rías. Eu creo que en gran medida eso conseguímolo. Aí están dentro das directivas europeas que son absolutamente fundamentais para entender a conservación, como pode ser a Directiva de Hábitats, a Directiva de Augas, a Directiva de Residuos, a Directiva de Depuración, como incluso leis
galegas, se non falas estatais, marco, non? Pois de conservación da natureza, etc., sino tamén leis galegas que son absolutamente fascinantes tamén, porque son, como se comentou aquí, e o comentaba Daniel no documental, únicas a respecto, por exemplo, da protección dos ríos. Conseguimos, mediante unha iniciativa legislativa popular, a que maior número de sinaturas de apoios conseguiu, que foi a defensa dos ríos, aí co tema tamén forestal, conseguimos que se aprobara a Lei de Protección e Defensa dos Ríos Galegos, que puxo punto final ao andazo dos encoros. E iso é algo moi importante. E daquela, como digo, esas reivindicacións iban dirixidas a que o medio ambiente estivera tamén nas leis, tras saltara tamén a normativa. Conseguímolo. Mais agora, eu entendo e observo que o principal traballo dos grupos ecologistas, polo menos o que a min me atinxe en Adega, vai dirixido a reclamar que esas leis que custou moito aprobar se cumpran na súa literalidade. Realmente, en moitas cuestións, por exemplo, a problemática eólica, ou a da contaminación atmosférica, ou a cuestión a cuestión da contaminación dos ríos ou a protección de determinados elementos da nosa biodiversidade teñen un marco regulatorio incluso a veces excesivo, mas por parte das administracións non se están a cumprir. Parece que incluso é paradóxico porque para moitas administracións, nomeadamente a actual administración galega, este tipo de normas son molestas, parece que están buscando sempre o xeito de incumprilas. Outra das cuestións que observo e que observei é que, como ben dicía tamén algunha das intervintes no documental, nomeadamente a compañera María Lafuente, sí, moitas destas cuestións problemáticas ambientais son cíclicas. Eu non diría cíclicas, eu diría espirais, avanza en espiral, porque efectivamente non é as mesmas circunstancias das primeiras celulosas coa problemática de Altri. Ou, por exemplo, co tema enerxético non é as mesmas problemáticas que tiñamos coa explotación dos recursos mineiros, o caso das vacías lignitíferas, co que temos agora, por exemplo, coa minaría das materias primas críticas, ou coa cuestión enerxética exemplificada coa problemática dos parques eólicos. Son, digamos, problemáticas similares, mas as circunstancias sociais xa son diferentes. Cal é entón o cerne desa espiral? Pois eu creo que é o papel que dentro da sociedade capitalista se lles dá ao noso país. Teñen reservado para o noso país, que é de terra de sacrificio, é de colonia interior. E en esas coordenadas son as mesmas coordenadas que tiñamos nos anos 70, 80, 90. E remato xa, porque acaba de pasar o papeliño de un minuto, facéndonos tamén partícipes dun medo, dun temor, dunha cuestión que me arrepía moito. E é o feito de que, diante das incuestionables evidencias do cambio climático, por parte de colectivos, persoas e incluso estados, se estea a cuestionar a validez do método científico, a propia validez do método científico, e incluso se estea intentando dinamitar ou enfeblecer o pensamento crítico das persoas a través de normas nas escolas para que se pense o que debe ser correcto, etc. E iso debido a unha pulsión do que se deu en chamar por parte de algúns e algunhas negacionismo e que para min non deixa de ser o puro e simple fascismo de toda a vida. Bueno, máis nada, rematei. Moitas grazas. Bueno, pois graciñas aos catro por ese esforzo de síntese que vos pedimos que fixerades e agora toca vos a vos. O meu compañeiro Fins lanzouvos así como 4 reflexións para que viñaran de volta, non? Entón é o vosso momento, se queredes comentar algunha cousa, ou incluso explicar a vosa experiencia dentro da adega ou do ecoloxismo galego. Patiño. Mira, habería moitas cousas que tratar, pero botamos aquí 7 horas máis e non vamos a acabar. Entón eu simplemente, para quen queira, para calquera de bolos 5, tres cuestións, 2 grandes e unha pequena. A pequena é a balsa de lodos vermellos de aluminio que temos aí e que é, digamos, a espada de Damocles. É dicir, había unha balsa no Monte Neme encima de Razo, rompeu, ala se foi todo, e é que se vaya.
a balsa de los Vermelhos, terra abaixo e chega ao mar, iso vai a ser unha catástrofe desde o meu punto de vista. Vos lo sabedes explicar quizás mellor. Esa é unha. Outro tema sería o tema que estábamos falando aquí brevemente con Fins, o tema da eólica mariña. Eu creo que é un dos grandísimos problemas que se nos ven encima. Entonces, un pouco, cal é a estrategia que ten a Adega, se xa está pensando en ter algún tipo de estrategia de cara a 2, 5 anos para parar isto. Porque isto non é infumable. E a terceira, que tamén é moi importante, é que facemos coa mocedade, que a temos perdida. E eles son os que teñen que tomar o facho e traballar e pelear. Porque nós se nos queda pouco aquí, pero eles lle queda o que diste, respirar o que lle cadra, comer o que lle cadra, beber o que lle cadra. Entón, para calquera, o que digamos. Vou suxerir unha cousiña, case mellor que trasladedes máis preguntas e logo, entre todas, pois, imos consultando, imos respondendo. Esa rapaza, sí? No, eu solo unha reflexión, tamén creo que non hai ningún xurista, pero creo que para isto non fai falta ser xurista. Decía Fins que aprobase unha lei, un decreto, que sea, e o problema non é aprobalo, que a veces xa é o problema é que se cumpra. Pois eu vou un pauso máis adiante e digo, despois de aprobar a lei, que se cumpla, e cando se incumple, se hai unha sentenza que anula un proxecto, pois executar esa sentencia. Hai dous casos cerca de nós, que son os depósitos de Ferrazo en Vilagarcía, que o Supremo anulou todo, está sin executar. Eu non sei cantos anos, hai 15 anos. E nós, os do Encoro, gañamos no Supremo 4 anos despois, porque veu a sentencia cando xa estaba pechado o Encoro. E a sentencia dicía que a Xunta non xustificou a necesidade de utilidade de factor do Encoro para unha utilidade pública porque era mentira, non había ningún informe sobre abastecemento de auga á zona dos Salnés. O que había era unha hidroeléctrica en funcionamento. Vale, nós temos esa sentencia que podemos encargar un marco precioso para poñela. Pedimos que se executara e dixeron que de imposible ou difícil execución, porque costaría moitísimo máis que facer o Encoro, cousa que é mentira. E digo eu, cando non se cumpre unha sentencia, que se fai? Grazas. Unha terceira, e despois comezamos a... Sí, para non enrollarme tamén, Sí. e volver a felicitarvos pelos 50 anos e polo documentario, que está moi ben, e parabéns, e por outros 50 máis, como decía Pilar. Eu tamén quería facer unha reflexión, porque realmente as problemáticas que temos, que tiñamos os anos 70 e que continúan tendo, e outras que virán, que siguen aquí, ahora comentaba Patiño algunhas tamén, e a reflexión que estaba facendo Patiño precisamente tamén de como buscar ou achegarnos a xente nova, non? Que parece que no momento do boom do cambio climático, como Greta Thunberg e tal, apareceu de momento ese movimento juvenil que non tiña vinculación co movimento clásico, digamos, ecoloxista, e esa xente desapareceu, polo menos agora non están ou non son visibles para nós, non? E queda aí pendente esa vinculación de novo, e na liña do que comentaba Adela tamén, desa capacidade que temos de crear redes. Eu penso que agora estamos metidos nunha dinámica imposta que nos exixe estar pendentes continuamente dos consellos de aguas, consellos de non sei, consellos de medio ambiente, pleitos continuos ca propia administración, porque ao final parece que nós somos o Estado e os que defendemos a poboación e eles son a empresa e os que defenden a empresa, non? E estamos nesa dinámica. Entón, están aparecendo movimentos novos, globais, como os levantamentos da terra, os sublevados da terra, non? Na Franza, que agora xa se están exportando a outros lugares do mundo, onde non só están os movimentos ecologistas, senón movimentos de xente que traballa na terra, é dicir, agricultores, os sindicatos agrícolas tamén, movimento sindical máis tradicional e outro tipo de movimentos, non? E esa vinculación sería tamén un impulso para poder ir un poquinho máis alá do que somos as organizacións clásicas para traer persoas ou enfrentarnos de alguma maneira de novo a eses problemas que temos, non? Moitas grazas. Casi vamos pasar a dar resposta a estas primeiras cuestións que presentástedes. Bueno, hai ali unha señora que quere falar. Casi a incorporamos a...
a todos. Simplemente quiero dar las gracias y agradecer a toda la gente que trabajó por Adega de forma totalmente desinteresada y sigue trabajando, pero bueno, sobre todo a los primeros, que sé que fueron pasos muy difíciles y pudieron llevar a cabo todo lo que quisieron. Bueno, solo quería hacer, no es ninguna pregunta, es una reflexión muy rápida. Aquí en Santiago hubo 3 grandes manifestaciones, una fue de la guerra, pero otra, bueno, que también estaba de alguna manera representada, estaría. Pero bueno, hubo otras 2 que no fueron solo de Santiago, sino fueron de toda Galicia, que fueron Nunca Máis y últimamente a de Altri, que fueron manifestaciones de toda Galicia, y eso fue Adega quien lo promovió, bueno, uno de los jefes, y fueron las más grandes, yo creo que de toda Galicia, esas 2 manifestaciones, y fue pues un logro de Adega. Y después solo una preguntita que es rápida. ¿Dónde salió de Altri? No, pero yo soy desconfiada y pienso que no va a ser para siempre. Yo temo que pueda volverse a retomar. Simplemente si tenéis vosotros también el mismo miedo que tengo yo, a ver si Altri puede ser algún día así o ya es definitivo. Yo pienso que no, pero bueno, también yo no soy ignorante de ese tema total, pero ¿qué idea tenéis vosotros? A ver si sigue no o puede ser que sí. Gracias a todos. Moi ben, pois moitas grazas. Casi vamos comezar por esta última, que é de máis actualidade. Iso contestou rapidísimo e despois pasamos a retomar aquelas cuestións previas. Compartimos o teu medo, non sei como te chamas, pero... Como? Cati. Pois compartimos o teu medo, Cati. Por eso nos, ata que ese proxecto non se peche definitivamente, non estamos tranquilas nin tranquilos. Entón, que saibades que temos agora mesmo unha campaña xunto con outras organizacións ecologistas e non ecologistas, porque ao final hai loitas que se non o facemos en conxunto con outras organizacións non as paramos, non paramos o problema, para pedir que se peche definitivamente ese expediente, que se denegue, que haxa unha resolución denegatoria da autorización ambiental integrada máis da concesión de augas. Sin eso, Altri aínda pode ser unha ameaza de futuro, porque no momento que cambie o goberno do Estado e se poña os de aquí e ali, pois as cousas vanlle ser máis fáciles para Altri, non? Entón hai que pechar definitivamente ese proxecto para que non volva no futuro como ameaza. Ben, vamos coa balsa de Alcoa, que era a primeira cuestión que presentaba aquí Patiño. Quen quere comentar algo? Bueno, eu vou facer un 3x1 rapidamente, comenzando co de Patiño. O de Alcoa, espada de Damocles sobre a Mariña, sí, punto, sí. Mentres este aí esa instalación, mentres este esa balsa, non hai garantía de que nun momento dado rebente. De feito, en estes momentos está inmersa en un proceso de ampliación para chegar até a cota 110. Disque o último, pero xa hubo 5 anteriores. E todo depende, en este caso, dos intereses da transnacional que ten a factoría en estes momentos, e dependendo dos investimentos e do modelo de negocio que queira establecer a medio prazo, que vamos, se basea exclusivamente na idea de que teña luz moi barata, se o consigue, esa instalación continuará mentres, ademais, o goberno gallego siga autorizando de xeito fraudulento, dándolle autorización ambiental integrada para funcionar con excepcións continuas aos límites de emisión establecidos, sobre todo para o flúor e outros contaminantes. Así que sí, claro que é unha ameaza. Estamos marcando moi de preto esa cuestión, mas mentres persista esa explotación, a parte da lúmina, que é que xera todo o barro vermello, vai a persistir a ameaza. A eólica mariña, como estamos antes falando, antes do inicio da palestra, que temos pensado ao respecto? Bueno, primeiro, estamos facendo unha marcaxe moi de preto. Comentábache que en estes momentos, dos 20 e pico proxectos que se presentaron, todos decaeron porque o Estado decidiu cambiar o xeito de adxudicación
Antes era unha autorización, agora vai ser unha concesión, e as concesións teñen que pasar por un concurso público. Entón, nestes momentos, o Ministerio está elaborando as condicións polas que, e o baremo, que vai a rexer o concurso para a adjudicación de determinados parques eólicos mariños en esas 5 zonas que hai previstas diante da costa galega. Depende do Estado. Depende do Estado, sí, porque son todo instalacións de máis de 50 megavatios e as instalacións de produción de enerxía que superan esa cantidade xestionas o propio Ministerio. Aparte, son augas de competencia estatal. Entón, sí, depende en estes momentos do Estado. Estrategia. Ben, fixemos no seu momento alegacións a varias instalacións que comezaron a sair e, como digo, decaeron en este momento debido a ese cambio legislativo e en esas alegacións contamos, é dicir, por eso a resposta é sinerxias con outros colectivos, sobre todo con aqueles que teñen que ver co aproveitamento dos recursos pesqueiros. Vale? Hai unha sintonía entre o movimento ecoloxista e as asociacións de pesca de artes menores e incluso as cofradías a nivel estatal. E por esa vía, de feito, creo que foi precisamente o posicionamento nidio das confradías e das asociacións de pescadores as que fixeron que o Ministerio replantexara un pouco a idea de adjudicar na tramitación, de continuar coa tramitación deses 20 e pico parques que se presentaron e decidira ir por outro modelo, parar un pouco a cuestión e ir por outro modelo. Ademais, a base normativa sobre a que se pretende desenvolver o aproveitamento eólico mariño e o plano do ordenamento dos espazos mariños, que nestes momentos tamén está en revisión para incluir criterios ambientais e, sobre todo, para ter en conta os caladoiros de pesca. Así que estamos á espera de ver que momento fai o Ministerio. E tamén resposto a algunhas cuestións que ti falabas, e é que a respecto de que estrategia podemos seguir para enfrontármonos a estas novas ameazas, a esta nova volta de porca das ameazas clásicas en canto a minería, explotación enerxética, etc. E é precisamente tecer redes, en buscar sinerxias con outros colectivos, porque, efectivamente, o movimento ecoloxista per se non ten suficiente forza como para conseguir primeiramente unha resposta social contundente, como foi o caso de Altri, o caso do Prestige, senón para establecer tamén alternativas. E no caso falando de enerxía eólica, por exemplo, a nosa alternativa pasa, claro que sí, por unha electrificación masiva, pero con outro modelo máis centrado na terra, e que estableza zonas de exclusión a través dun plan sectorial eólico moito máis actualizado. Perdón que te teño que interrumpir. Non, xa rematei. É que non sabíamos que a curra se lle vai o bus agora ás 8, ten que marchar e vai na levar Ramón, así que, bueno, un aplauso para eles, que non sabíamos que... Bueno, foi así un pouco susto do momento, non? Se me permites, gustaríame facer un comentario en relación á balsa de Alcoa e aos elementos estratégicos. A ver, hai neste momento un movimento, porque hai moita financiación pública polo medio, para que as empresas recuperen os seus residuos. E parece ser, hai un movimento, o coñezo relativamente cerca, que na balsa de Alcoa pode haber moitos elementos críticos. Entón, que se están producindo movimentos nese ámbito, haberá que estar moi atentos a ver como se van a facer esas cousas. Pódense facer ben? Sí. Temos os principios da química verde. En química tamén somos verdes, non sempre somos os máis da película, vale? Non. Se cabe recuperado. Algo así. Claro, sí, recuperar elementos estratégicos, tierras raras, eso que polo cual queren poñer en marcha minerías, pero están descubrindo que moitos residuos industriais se poden obter esos elementos e é moitísimo máis barato obtelo a partir dos residuos industriais que da minería. E pódese facer moito mellor, sin ninguna dúbida. Entón, Nora, simplemente transmitir que están esos movimentos por detrás. Vale? Pois, Pilar, moitas grazas, porque tamén nos fai falta boas noticias, non todo poden ser malas, non? E sobre todo de cara ao futuro, non? Porque parece que, claro, os problemas seguen sendo moitos os mesmos, pero as solucións tamén seguen sendo as mesmas e parece que temos que dar un pasiño adiante para reinventarnos un pouquiño, non? E replantexar como abordar esas problemáticas de aquí en diante. Porque o pasado xa está pasado, agora hai que pensar como enfrentarnos adiante. E un dos retos que falaba Patiño era precisamente o da mocidade, que
Ese é o gran misterio para a nosa organización e para moitas outras. Non? O mellor é que fijarse máis na infancia. Os Ujú. psicólogos o din que o que aprendes na infancia, hai unha idade aí entre 3 e 4 anos, é o que despois de maior te gustan. Iso dito por compañeros meus da Facultade de Psicología, non? E o mellor cos rapaces é máis fácil partir de cero, enseñarles o amor á natureza, e como deben de facer as cousas, e como debemos consumir menos. Penso que bo, a infancia. Sí, bueno, ti, Pilar, tes un contacto coa mocidade, non? A través da universidade. Sí, é verdad que é moi pasota, sí, non o vamos a negar, é así, en xeral, vale? Pero sempre hai de todo, como en todas partes, non? Pero creo que, de feito, cando hai programas para buscar xóvenes no futuro para investigar, que é outro problema tamén importante, que os xóvenes non queren facer investigación, porque é moi tediosa e a veces frustrante. As campañas fanse moito na infancia. E hai xornadas de portas abertas nas universidades onde veñen de todas as edades. É importante ter en conta. Moi ben. Bueno, sabedes que a Adega tamén facemos educación ambiental dirixida pois, a todas as idades, con especial fincapé a infancia e a secundaria. Pois intentamos tamén a través desas actividades, non é só a loita na rúa ou nos tribunais, senón tamén a loita nos colexios, nos institutos, nas universidades, tamén intentamos trasladar os nosos valores, principios e solucións, non, para os problemas que temos. Non sei se queredes comentar algo máis sobre este tema ou se queredes plantear novas cuestións. Temos de tempo ata as 8 da tarde ou un pouquiño antes, teremos que marchar. Se tedes algún comentario máis que facer, algunha reflexión. Ernesto. ¿Qué tal? Ya que vine desde Asturias... Bueno, hai que agradecer. Bueno, ya no voy a hacer ninguna pregunta e ninguna reflexión. Yo simplemente gustaríame moito falar en galego, pero me dá moita vergonza. Me disculpáis. Yo solo quería dar las gracias a la gente con la que tengo más contacto, con Belén, con Fins, por siempre haber respaldado. Yo soy de la plataforma de la Cordillera Cantábrica y del Fondo Lobo. Años tratando con Belén, con Fins, y siempre la respuesta fue de solidaridad, de apoyo. Me prestó muchísimo el acto, porque a pesar de venir de viaje, porque el documental me parece muy chulo, hay un trabajo detrás enorme, de 50 años. Y yo os doy las gracias aquí delante de todos y felicito a toda la gente de Adega porque sois un ejemplo. A pesar de que pueda parecer de que falta xente nova en que se incorpore y tal, Adega, visto desde fuera, es un verdadero ejemplo. No dejéis de perseguir esos otros 50 años. Moitas gracias, de verdad. Bueno, moitas gracias a ti, Ernesto, por vir de tan lonxe e tamén pola facilidade que das a hora de traballar contigo, que é unha maravilla, e así, pois, dá gusto, calquera podería traballar contigo, a verdade. Así que moitas grazas. Estela. Bueno, desde aquí que tamén quero dar grazas ao Centro de Pontevedra. Bueno, no noso caso, unha plataforma de veciños é máis puntual, non ten que ver con grandes empresas, senón co Ministerio de Fomento, non? Por unha autovía que afectaba seriamente ao enclave do Lérez, do río Lérez, non? Nada, vou comentar unha anécdota con respecto á infancia, con respecto ao ecoloxismo. Bueno, a miña filla, que xa vedes, que me acompaña a todos lados, sempre. Por conciliación, porque nesa batalla, pois, bueno, quen non sabe, que Fins tamén estuvo, casi sempre estamos mulleres na loita, mulleres por distintas cuestións, pero quedome cunha anécdota, non? De hai pouco, de ir conducindo adiante, miña filla atrás, e decía, mamá, sempre me gustaron os animais, pero desde que estamos co tema da autovía me fixo máis na natureza, non? E de conservala.
e tamén un vídeo que se fixo hai xa 2 anos, onde participaron os nenos da parroquia, das persoas da plataforma, e tamén contaban que, bueno, ela dicíame, paramos a autovía gracias a nós, non, mamá? Gracias aos nenos. Nada, eso era para dicir que tamén a veces pode haber futuro, non? O noso traballo é inculcarlle esa protección e o cuidado do que nos rodea, que ao final é un ben de todos. Hai cousas que impactan socialmente, pero tamén no futuro dos cativos, claro. E nada, gracias a ADEGA tamén, porque inda que temos asociacións que nos axudaron con a nosa problemática, é certo que a ADEGA implicouse totalmente. Non temos máis que palabras de agradecemento e que por outros 50 anos máis ou máis. E grazas pola invitación. Moitas grazas, Estela. Ben, alguna... Espera, que quedou a cuestión de Paloma sin resposta. Paloma, é cuestión de vontade política. Se houbera vontade política, se executarían as sentenzas. Se houbera vontade política, se cumprirían as leis. Esa é a cuestión. Chega un momento en que xa, cando as estruturas do sistema non respostan, o que hai que facer é cambialas. Cambialas. Ben, non sei se hai algunha intervención máis. Sí? Moi brevemente, quero tamén trasladar todos os parabéns. Un día, outro día, un ano, outro ano. No movimento asociativo hai momentos de cumio, pero hai outros momentos que son de chorar por dentro, non? E hai que ir tirando e hai que ir aguantando. Sí, permítome facer desde Nova Escola Galega tamén unha referencia de agradecemento á ADEGA, claro. Así o sentimos. Creo que está ben presente na Revista Galega de Educación tamén. Moitas gracias a vos. Gracias. Bueno, tamén creo que é xusto. Nos, como ADEGA, non somos ninguén, nin aguantamos este tirón, nin esta loita, se non é por todas esas persoas como a vos que están aí tamén, non? Empuxándonos cando fai falta, dándonos información, dándonos apoio, vindo ás manifestacións cando son convocadas, tecendo redes entre a veciñanza, que iso é moi importante, non? E iso facedelo vos, iso non o facemos nós. Nos podemos orientarvos, podemos acompañarvos, pero realmente os protagonistas en todo este tipo de loitas na defensa do territorio é a xente que vive no territorio, como no caso de Estela en Pontevedra, Nova Escola Galega en toda Galiza, non? Ernesto en Asturias, é dicir que ao final non é só unha organización, é toda esa xente que está ao redor das organizacións e tamén o quixera dicir, que a importancia de tecer redes, non? Que xa se dixo aquí, pero creo que sempre hai que recordalo, é dicir, unha organización como a nosa, por moito tempo que leve traballando, por moita xente, por moitos socios que teñan, non vai poder soa nunca, porque é tal a cantidade de ameazas que temos, de loitas que temos enfrente, ademais no mesmo tempo, porque coinciden todas á vez, que si o resto dos movementos sociais non se moven, pois nós non poderíamos defender tampouco o país nin o noso medio ambiente, non? Así que tamén desde a nosa parte da ADEGA, grazas a vos por estar a acompañarnos e por seguir tecendo redes. Moitas grazas. Bueno, se non hai ninguna intervención máis, xa pasamos ao peche e casi, pois vos daría vos un minutiño último así de peche, por si queredes comentar algunha cousiña. É que te escribira os contaminantes futuros, pero mellor non falamos Pilar díxome, é que, claro, esa riba mirada para o futuro, pero unha mirada máis xeral, o mellor de cara ao futuro, como vedes vos
E era algo que se preguntaba tamén Bueno, no que van a documental. cambiar uns desaparecerán, pero aparecerán outros novos. Sempre vamos a ter que estar pendentes. En este momento, por exemplo, mira, ver aquí, agua, é unha jarra de cristal, agua do grifo. Dios mío, isto non é moi conseguible en moitos sitios donde vas, non, a botella de plástico en riba da mesa. Temos, afortunadamente, unha normativa para o control dos microplásticos en agua de bebida, vale? E no ano 2027 vai a ser obligatorio controlarlos en aguas de depuradoras, que as depuradoras están facendo mal o seu traballo. Vale, entón, os sistemas de depuración das cidades é un problema importante, non? Eso sería unha mensaxe. E outra, hai que incitar a consumir menos. Porque un dos sectores máis contaminantes que saibades que é o sector textil. E iso de porque a roupa sexa moi barata, me compro 5 camisetas en vez de arreglarme con 2, e despois hai que reciclarlas, hai que tamén transmitir á poboación a necesidade de consumir menos. E consumir tamén, vou dicir algo que non gusta, menos material electrónico, que curiosamente non estamos reciclando nada. E aí, normalmente se dice que no teléfono móvil levamos toda a táboa periódica dos elementos químicos, o cal é certo. Non estamos aproveitando a posibilidade dese tipo de reciclase e xenerar industrias no país con tecnoloxías adecuadas. Bueno, así son últimas ideas. Moi ben, moitas gracias, Pilar. Gracias. Bueno, nada, eu moi breve. Lembro aquelas palabras, creo que se lle atribuí con razón a Petra Kelly, a fundadora do Partido Verde Alemán, do de antes, non do de agora, do FETEN, do de antes, que os ecologistas imos 20 anos por diante da sociedade e a sociedade 20 anos por diante dos políticos. O labor de Adega, e penso que tamén falo por outros colectivos ecologistas, é aproximar a sociedade ás ideas ecologistas. Porque se conseguimos que penetre esa idea, e eu creo que a sensibilidade ambiental está bastante máis arriba do que estaba hai 40 anos, eso é indubidable, non quedará outra que os políticos entren polo aro. Eu creo que é impepinable. E por iso, con ese objetivo, é necesario que a Adega e outras organizacións ecologistas continúen con ese labor de aproximar o pensamento ecologista, a defensa da vida á sociedade e poñelo entre as principais prioridades. Porque o sistema o que quere é arredar a sociedade, arredármonos da natureza, desconectármonos, estármonos facendo un scroll permanente, estando enleadas en outras cuestións para non ver o evidente, vale? E, non sei, isto parece unha homilía, surxo un corda, moitas grazas a todos e a todas, por outros 50 anos, veña, grazas. Gracias. Quer falar? Bueno, pois nada, para terminar, darvos as grazas de novo a todas as persoas que viñeron, particularmente tamén a aquelas que aguantaxedes ainda aquí ata o momento. Non sei se Rosario quere dicir alguna palabra. Entón, pola miña parte, non fixen antes, hai moitas persoas que non puideron vir, que desculparon por distintos motivos de axenda, etc., pero quería mencionar a 4 delas. Unha é Fernando González Laxe, que está fora de Galiza ou está mañá ou pasado, non sei se xa hoxe, pero que non podía estar. A outra é Xosé Manuel Beiras Torrado, que o tivemos presente no vídeo, pero que tamén está polo Mediterráneo, e que desculparon e se adheriron á celebración. E de última hora, porque si estaban previstos que viñeran, pois Virxinia Rodríguez, presidenta da Adega entre 2009 e 2020, como xa se indicou, tamén a tivemos no vídeo, pero non pode estar aquí con nós, por tanto, manifesto a súa adhesión tamén ao acto e a celebración. E, finalmente, a de Xoán Carmona, que tamén ia estar, pero que por unha cuestión da xenda de última hora pois non puido estar. E Xoán Carmona pois foi
nos anos 90, eu coñecín o mesmo día que coñecía a Rosario. Nos anos 90, pois foi unha peza importante na dinamización e nos traballos que a Adega fixo aquí en Compostela en particular, pero tamén a nivel nacional, non? Entón, agradecer tamén a estas persoas que lle gustaría estar aquí con nós e agradecer ao Consello da Cultura Galega, por suposto, por acollernos e por todo o traballo que ten detrás a esta organización, e en particular as ponentes, as persoas que xa non están e as que todavía nos acompañan, que bueno, se esforzaron pois en facer este rato agradable. Moitas grazas. Ahora, ao final, todas e todas podemos facer unha foto aí, creo que nas escaleiras, non? Entón, se alguén ten moita presa, pode marchar, pero podemos quedar para unha foto de grupo, ainda que non sexamos todo o mundo que estivo aquí, non? Moitas grazas. Tedes, se non collestes un exemplar do libro dos 50 anos, tedelo aí na porta, vale? Graciñas.